Ola, boas tardes. Eu chámome Alexander Redondo. O meu monólogo titúlase As historias de Xoán. Xoán era un rapaz que sempre chegaba tarde todos os días á escola. A mestra non paraba de repetirlle: Xoán, tes que chegar antes de que toque a campá. Inténtao, tes que chegar antes. Pero Xoán non facía caso, sempre chegaba tarde. Un día, Xoán intentou levantarse antes da cama e foi á escola. Ali non había ninguén. Empezou a facer o parvo. Subeuse nas mesas e puxose a bailar, a facer o parvo, ata que se decatou de que no encerado poñía felices vacacións de verán. Aí, medio enoxado, colleu os seus estoxos, gardouns na mochila e foise pa casa. Como tiña tanto sono, sentouse nun banco e quedou a dormir. Ao cabo de 20 minutos, pasou un can e manxoulle enriba. Xoán cada vez sentía os seus pantalóns máis húmedos. Tocou os pantalóns e si, estaban ben mollados. Cando veu o can, decatouse de que el lle fixera mexo enriba. El, antes de que nadie o vira, foi axiña para casa. Pero, cando vai entrar a casa, dou un resbalón e caeu. Mollou todo o cu e toda a espalda que tiña empapada. Cando a súa nai o viu, mandouno directamente para a ducha. Ali, Xoán decatouse de que tiña rascado o cóbado. E, ao saír da ducha, fixo así para intentar que a súa nai non o vise. Pois a nai, como estaba vendo que Xoán lle ocultaba algo no cóbado, dixo que lle enseñara. É verdade, tiña roxo, vermello e rascado. Aí, a nai mandoulle subir ao coche e ir para o centro de saúde. Pois, ao ir de camiño no coche, sentiron psss e era a roda desinchándose porque se había pinchado. Colleron o autobús público e foron para o centro de saúde. Ao chegar, nada máis lle o miraron e o desinfectaron e o mandaron para casa. Ao volveron coller outro autobús público. No medio do camiño, abrióuselle o motor e tiveron que ir andando. Ao chegar, a súa nai tiña peixe de cear e a Xoán non lle gustaba moito. E a nai xa medio enoxada obligouno, porque o día xa non o tiña moi bo. Pois, cando acabou de cear e foi para o seu cuarto, Xoán, nada máis e nada menos sentarse na cama, e a cama rompe, cae para baixo o colchón. E a nai sinte un bum, e foi super rápido para a habitación a ver que ocurría. E veu a Xoán no chan, co colchón, ca cama toda destrozada. E a nai díxolle, cerrou a porta e díxolle: Xoán, ponte no colchón e tápate cas mantas, xa non che quero ver este día máis. E Xoán, como quería que ese día acabase xa, pois empezou a dormir e fin.